O corazón de Rilla latexaba sempre a toda velocidade, como un paxaro atrapado batendo as súas as contra unha fiestra de cristal. Quero falar, pensaba ela, pero o medo é demasiado grande. Esta loita mantiña a pequena e os seus soños estaban pechados. A súa amiga, Anya, viu a súa dor. Anya estaba tranquila e forte, como unha árbore bella e robusta. O medo é só un pensamento ruidoso, explicou Anya. Non é perigo real, pero a túa mente faiche trucos. Anya compartiu o seu segredo. Minuto tranquilo. Cando o medo ataque, non loites contra el. Simplemente detente, pecha os ollos e respira profundamente durante un minuto, dixo ela. Concéntrate só no aire que entra e sal, como mirar unha onda no océano. Esta simple acción rompe o feitizo do medo. Rilla comezou a súa práctica, probando o minuto tranquilo antes dos grandes momentos. Cando sentía a calor da preocupación, paraba e respiraba, saboreando o aire fresco. O ese pensamentos ruidosos de medo pronto se converteron en murmurios, e despois en silencio. Finalmente, deu a súa presentación, a súa voz era clara e forte. O seu peito non se sentía pesado, sentíase lixeiro, como un globo aerostático elevándose. Aprendeu que a coraxe non é a esencia de medo, senón respirar xusto no medio del. A lección poderosa é esta: non podes eliminar o medo, pero podes cambiar a túa relación con el. A túa respiración é a túa áncora. Minuto tranquilo, para recuperar o poder da túa mente hoxe. Subscríbete a Galicia Andrepo e comenta a miña áncora para dicirnos que comezas esta práctica.